Pois nada, bo día a todas e a todos. Seguimos dar o comenzo a rolda de prensa dos acordos de Xunta de Goberno do día de hoxe. Logo poñereime ao dispor de calquer cuestión que irades aclarar sobre os mesmos ou sobre outras cuestións variadas e diversas. Os primeiros puntos teñen que ver con autorizaciones e licencias urbanísticas. Hai bastantes puntos respecto a eso. De feito, comentábamos que se nota unha reactivación da actividade constructiva na cidade nos últimos meses. É unha boa mostra esta Xunta de Goberno, non? Hai unha licencia para execución de dos núcleos de escaleiras no que ten que ver o edificio do pabillón modernista situado na rúa Carretas e que está dedicado ao Centro Internacional de Peregrinos. Hai unha licencia para construir un edificio para 36 vivendas, 2 oficinas e un local comercial na travesía da Poza, na esquina da rúa María Casares, en do sub 6, que está venciado ao barrio de San Lázaro. Hai unha licencia para obras de sustitución de cuberta e unha reparación de fachada de vivenda unifamiliar en San Pedro. Tamén para unha reforma de vivenda unifamiliar e unha edificación auxiliar en Sar. Hai tamén unha licencia para a construción de 6 vivendas unifamiliares con garaxe no SUM 11 do Castiñeiriño. Licencia para unha sustitución de cuberta nun inmoble da rúa Calderería. Licencia para a construción dun edificio de 2 plantas, de soto, semisoto, planta baixa, 3 plantas e baixo cuberta para 14 vivendas, locais comerciais e garaxes na rúa do Valiño. Unha licencia para a execución de obras dun reforzo estructural nunha nave industrial na rúa Lituania, do polígono. Tamén licencia para executar obras de rehabilitación dun edificio de vivendas na rúa Tabaniscas, para a instalación dun ascensor na avenida de Lugo, e iso serían todos o tema de autorizaciones e de licencias varias. Hai unha encomenda, un acordo de encomenda do Consorcio de Cidade de Santiago para dos traballos de redacción do plan especial que afectan a contorna de Conxo, todo o que ten que ver a rehabilitación da igrexa, hospital psiquiátrico e mosteiro de Conxo. Sabedes que hai un protocolo asinado entre o Concello e a Xunta para actuacións en determinadas zonas sensibles do camiño, no que o Concello leva o peso de todo o que ten que ver os procesos de expropiación, posta a disposición e cuestións auxiliares. Sabedes que xa se adiantou traballo para habilitar a zona na zona do polígono do Tambre e tamén está moi encamiñado que será a actuación que se vai a facer no entorno de Conxo. E en ese sentido, o Concello entende necesario facerlle un encomendo ao consorcio tamén dos traballos de redacción do que sería un plan especial de protección e rehabilitación, ferramenta que entendemos necesaria e complementaria ás actuacións que van a mellorar o ámbito de Conxo e que están de alguma maneira consorciadas ou protocolizadas ca Xunta. Hai unha proposta tamén da área de Jorge Duarte, Relacións Veciñais, relativa á aprobación das bases de convocatoria de subvencións ás asociacións veciñais, asociacións animais, sen ánimo de lucro, cunha cantidad de 100.000 euros. E logo apróbanse tamén dúas bases reguladoras que van a ser presentadas pola concelleira, por Marta Lois. Unha son as bases reguladoras da convocatoria de axudas para a mellora e innovación do comercio local, que van a, de alguma maneira, executarse ou van a complementar a unhas liñas que ten tamén o propio consorcio da cidade de Santiago. No caso desta liña propia do Concello, que está xa coordinada co consorcio, divídese en 3 liñas e a cantidad total son de 40.000 euros. E logo no punto 15 hai tamén unhas bases, unha convocatoria de subvencións para o fomento de programas e actividades en prol da igualdade efectiva entre homes e mulleres e das persoas do colectivo LGTBI, de prevención e loita contra as violencias machistas. Para esta liña hai 30.000 euros. Ambas as dúas liñas serán presentadas en rolda de prensa por Marta Lois. Hai unha modificación a coste cero
do proxecto que xa fora aprobado relativo ás obras de instalación de electricidade para o campo deportivo e vestiarios no campo de fútbol de Lamas de Abade. É unha modificación de proxecto xa na execución da obra a coste cero de determinadas cuestións que se foron atopando na execución da obra. Hai un inicio de procedimento sancionador contra a empresa concesionaria Lacera por un caso de non subrogación do persoal no expediente. Sabedes que non houve unha subrogación de 3 persoas vencelladas a outra empresa que prestaba un servicio de mantemento, creo que era do campo de Conxo, e entón o Concello acaba de abrir un expediente con un inicio de procedimento sancionador que parte de unha cantidad de 80.000 euros e que vai a ter todavía que pasar por toda a tramitación de alegacións da empresa e procedimento administrativo. Iníciase a licitación dun servicio que levános prestándose no Concello, nos servicios de emerxencias e da Policía Local, como o servicio de radiocomunicación tracking de voz e datos, con unha licitación de 78.756 euros de saída. E logo hai varias adxudicacións que están vencelladas aos orzamentos participativos do ano pasado e que vou a ir contando. Non hai adxudicación dun dos proxectos dos orzamentos participativos que é o de suministro para a modernización das instalacións de iluminación no pabillón polideportivo de Fantiñas con un tipo de adxudicación de 18.755 euros. Hai tamén a adxudicación de un suministro para modernizar as instalacións de iluminación no pabillón de Vite, tamén nos orzamentos participativos de 21.089 euros. E hai tamén unha adxudicación, este sí que non ten que ver cos orzamentos participativos, que é da área de Rafa, unha adxudicación de contrato. A obra son obras de rexeneración do pavimento da calzada dos viais de acceso ao Palacio de Congresos, exposicións de Galicia, que van dende Miguel Ferro Cabeiro a Fernando Casas Novoa, e con un tipo de adxudicación de 181.000 euros. Ao igual que estas obras que se foron presentando hoxe e anteriores xuntas de goberno, a idea do grupo de goberno é secuencialas e iniciar a execución a poder ser durante o mes de agosto, principios de setembro. Volvemos a unha adxudicación tamén vencellada aos orzamentos participativos, que son obras de accesibilidade en Fontiñas, un proxecto gañador do ano pasado e que afecta a unha actuación na Rúa Dublín, co foco fundamentalmente posto en cuestións de accesibilidade de reposición de elementos deteriorados na rúa, que ten un tipo de 57.475 euros. Hai unha proposta de prórroga dun contrato de suministro de pezas de automoción para o que son os vehículos do Concello de Santiago por un ano, cun custo de 75.000 euros. E hai dúas propostas da área de Brancano Boneira relativo ao nomeamento dos membros que van a avaliar todas as solicitudes que houve as dúas liñas abertas dende a súa área, que son liñas abertas de axudas, por unha parte a apoio a procesos de actividades culturais a entidades en ánimo de lucro e tamén de axudas a apoio a procesos de actividades culturais vencelladas ao tecido empresarial. Hai o punto 26, que bastante non se entende moi ben, sintetízase nunha corrección de erros que non afecta ao fondo da cuestión e ten que ver coa concesión dun proxecto vencellado ao programa Tropa Verde e únicamente son correccións puntuais. Recoñécense obrigas pendentes de 2017 que por algún elemento de tramitación era necesario recoñecer. E dase conta dunha concesión da Diputación para o mantemento da Escola Municipal de Música de 10.000 euros. Logo, nas urxencias, aprobas hoxe en Xunta de Goberno o proxecto de rehabilitación dun local que ten vontade de servir de sede para o novo Centro Sociocultural do Casco Histórico, que é un local ubicado na Praza Salvador Parga, de planta baixa e xardín,
e que forma parte dun traballo de colaboración que se está a facer ca Fundación, que é a propietaria do local. En principio, no que se leva traballando ao longo deste último ano é na redacción deste proxecto, que estima unha actuación neste local de 282.000 euros e ben engadido para poder logo chegar a un convenio marco ca Fundación e poder empregar o devandito local, amortizando evidentemente o investimento a unha serie de anos para disfrute do local como centro sociocultural do casco histórico. Este é unha demanda histórica do casco histórico. Sabedes que hai un local en alugueiro mensual que se nos ven dicindo dende hai moito tempo que non reúne os requisitos e, hoxe o que fixemos foi aprobar o proxecto. Agora hai que buscar o financiamento, iniciar a contratación para facer a obra e pechar tamén un acordo ca Fundación, que é a propietaria do baixo onde se ubicaba unha antigua caixa de aforros. Hai tamén unha proposta do Concelleiro de Espacios Cidadáns relativa a un recurso de reposición en base a unha sentencia que se arrastra dos tempos de Mubisa e no cal se denega unha solicitude por obras de urbanización no polígono 1 do sub 2 de Cornes de 185.000 euros en base a unha sentencia e se estima unha debedade de intereses de 17.000 euros cunha das empresas que fixera as obras de urbanización en ese polígono nos tempos de Mubisa. Hai dúas aperturas de expediente, actuacións que xa se veñen facendo na fase 2 e na fase 4 das instalacións de alumeado público nos accesos á cidade de Santiago. Sabedes que se adjudicaron en 4 fases unha actuación de mellora das condicións lumínicas dos accesos á cidade de Santiago. En dúas delas detectouse un retraso no inicio da actuación, aínda que é certo que se ven facendo e estaba prácticamente rematado, e tamén en determinadas cuestións puntuais que obrigaron a abrir de momento un expediente por incumprimento de contrato e sin fixar todavía cantidades que poden ser de penalización por ese retraso no inicio ou retraso na execución. Hai tamén unha apertura de expediente, polo que entendemos unha mala execución da contrata no que foi unha actuación de pavimentos en viais das parroquias de Santa Cristina de Fecha, Grixoa, Verdía, Nemenzo, Busto, Barciela, Cesar, Carballal, San Caetano e Laraño, que era unha obra cofinanciada a través do POS de 2016. Tampouco se fixa unha cantidade nesa apertura do expediente e máis adiante darasevos conta da posible multa en caso de ter a lugar por lo que entendemos que foi unha mala execución da obra. Hai tamén unha proposta da área de Jorge Duarte relativa a posta a disposición da Consellería das Infraestructuras, da Consellería de Infraestructuras e Vivenda, dos terreos necesarios que faltaban para a construción da nova estación de autobuses. Isto ven a rematar un proceso de expropiación dunha parte dos terreos onde xa se está a executar a obra da construcción da nova estación de autobuses vencellados a unha ocupación urxente e onde xa se consignaron os fondos e cumpriuse todos os requisitos. Aquí, eu creo que queda demostrado tamén o compromiso do Concello co que vai ser unha obra fundamental en grandes infraestructuras como é Intermodal, porque mentras as ocupacións urxentes e os procesos expropiatorios tardan administrativamente un tempo bastante importante, aquí eu creo que se fixou nun tempo razonable, nun tempo curto, están consignados os fondos e aínda que a obra xa está en execución, forma parte unha pequena porcentaxe de terrenos desa obra que xa están a disposición da Consellería e así lles foi comunicado no día de hoxe despois da Xunta de Goberno. Hai tamén a aprobación de dos expedientes parciais das festas do Apóstol, o que ten que ver co concerto folk e co certame folk da voz que vai ter lugar esta noite e tamén co concerto de Babiú que vai ter lugar o día 25 e que forma parte, ademais do programa que pasa por Xunta de Goberno, do que son as aprobacións parciais das diferentes actuacións. Teño aquí a letra do secretario nunha das urxencias que me saltei e ti non o tes aquí, verdad? Sí, é que están con letra de secretario que é casi como a de médico.
No, pois o sete este falta e non sei que teño aquí do TSJ. Sí. A interposición non é o broma, non é por meterme co secretario, que aquí pon Escola de Música e a interposición do que é o recurso diante do TSJ, a posibilidad que habría o Tribunal Administrativo dentro dunha das liñas que vamos a manter para garantizar os compromisos ca Escola de Música e a interposición dese recurso, o anuncio de interposición dese recurso diante do TSJ, a pesar de que o prazo era de 2 meses, e logo a aprobación dunha serie de recoñecementos extrajudiciais de algunhas facturas que tiveran déficits de tramitación. Non son recoñecementos de grandes contratas nin grandes cantidades, creo que son pequenas facturas de rexistro, gasolinas e tal, un montante que non chega a 20.000 euros. E isto é todo. Cuestións algunhas sobre estos asuntos, outras cuestións, se non hai sobre estos asuntos que querades plantexarme. Sobre estes asuntos? Sí. Sobre a Escola de Música? Sí. Estaban pendentes de tomar unha decisión tamén esta semana sobre a outra vía, un pouco administrativa, ver que posibilidades ten o Concello para manter o compromiso. Non máis vou anunciar todavía, en Rosa, porque o que se fai evidentemente é acatar o que é a posición do Tribunal Administrativo, ir á Xustiza Ordinaria, presentar o recurso como anunciei, e o que hai que dar cumprimento é esa convocatoria de mesa de contratación que todavía non pechou o proceso, non? Entón, cando se reúna a mesa de contratación para pechar o proceso, e digo cando se reúna porque o que indica o Tribunal é que hai que volver a avaliar nos últimos 2 pasos a proposta da contrata, non? Aí evidentemente o Concello vai adoptar unhas decisións en vía administrativa complementarias ao recurso do Tribunal Superior, algunhas delas apareceron esbozadas mediáticamente, pero no seu momento as anunciaremos, non? E de momento están máis ou menos perfiladas, pero por unha cuestión incluso de respeto á convocatoria da mesa de contratación non vou a facer comunicación das mesmas, por indicación da asesoría xurídica. E a mesa vai se reunir pronto ou agardará? Creo que a semana que ven vai se convocar. Sí. El miércoles no... Ai, me olvidei do que tiña que comunicar ao inicio da rolda de prensa. Gracias, Inés. Levamos días moi complicados, vale? Non é só que durma pouco polo bebé, sino que a maior estivemos a recepción e o inicio das festas que durou hasta horas intempestivas e onte pleno hasta as 11 da noite. Entón, dormimos moi pouco e por eso estou un pouco espeso. Tede piedade de min. É que teño que comunicarvos logo outra cousa maiores, que me olvidaba respecto a... e que é complementario ao dos fogos, o da noite do 24. Decía que el miércoles, me parece, se había reunido con los trabajadores de la escuela municipal. Con representantes sindicais. Con representantes. Saber un pouco qué es lo que le trasladaron, sabiendo que desde el profesorado temen que se busque una solución a base de sentencia por el tribunal y miedo a que no... Non, é dicir, eu creo que hai un fío directo cos representantes sindicais e ca AMPA e mantense unha información do que son as liñas, non? E as liñas son dúas, o recurso diante do TSJ, evidentemente cumprimentar o que é o retrotraer o procedimento a convocatoria da mesa de contratación e as garantías nese procedimento administrativo de que se vai acadar os obxectivos comprometidos, que era o mantemento do persoal e do modelo educativo, e pouco máis podo decir. Eles teñen información de primeira man para un pouco, de alguma maneira, justificar esa tranquilidade que non pode ser etérea, ten que estar justificada. Hubo incluso reunións con asesoría xurídica, con gabinete e con alcaldía, hai contactos e mantense unha información permanente. Onde aprobouse unha serie de modificacións no regulamento de terrazas, no pleno municipal. Hostelería hoxe que vai presentar aí a ceros. Bueno, forma parte do procedimento, eso tienen que ir a exposición pública e forma parte do proceso tamén de interlocución ou diálogo. Eu creo que non hai que dramatizalas. Hai cuestións que a hostelería valora positivamente, hai cuestións que a hostelería valora con maior preocupación e a nos o que nos toca como goberno é primeiro intentar non dramatizar o que é unha modificación puntual dunha ordenanza, porque está comprometida unha modificación global a volta do outono, non só desa, senón doutras, e hai un estudio encargado da Universidade de Santiago e complementariamente con os traballos que está facendo o propio Departamento de Asesoría Xurídica. E, polo tanto, a mí sí que é certo que me sorprendeu un pouco a polémica, primeiro porque non vai interferir na época do verán,
porque entre a exposición pública, as alegacións, a resolución, o Bran xa pasou. Segundo, porque algunhas cosas son axustadas ao novo marco legal, e logo porque hai tamén un intento, eu creo que bastante tibio, de racionalización do que debe ser, por unha parte, a ocupación do espacio público e a iniciativa hostelera ou o negocio privado, non? E a ninguén se lle escapa que hai unha proliferación, e a ninguén se lle escapa que había un compromiso de modificación de ordenanza de terrazas ao longo da legislatura, que estamos entrando no último tramo, que era necesario esta modificación puntual a expensas de presentar dentro de uns meses unha modificación global, e que tampouco hai para nada que dramatizar o feito que a hostelería alegue, e serán estudiadas e atendidas as que entendamos que podemos compartir non só políticamente, senón técnicamente, porque isto está avalado técnicamente pola xefa do servicio, pola xefatura do servicio de espacios cidadáns, de licencias, e bueno, estamos abertos ao proceso de tramitación. Sobre... Sí, Rosa. Sí, está disposto o Goberno a reformular o tema das fachadas? Imos indo. É unha das cuestións que máis preocupa no sector. Imos indo, imos vendo. É dicir, que non depende dunha cuestión de vontade únicamente política, senón tamén da avaliación técnica do departamento, vale? E de todas maneiras eu creo que debemos chegar a un punto de acordo onde haxa unha racionalidade a hora de evidentemente manter a ocupación pública dun espazo que xera dinámica económica directa e indirecta, pero tamén garantir o paso da xente e o libre tránsito por espacios que son chan público. Non depende únicamente do posicionamento político, non temos unha posición pechada, como ben indicaba o concelleiro e se recollía nos medios a estudiar as alegacións, pero non só vai depender dunha posición política. Entón, bueno, cando presenten as alegacións estudiarémolas e mirarémolas con atención, non estamos pechados de antemán, tendo claro cales son os nosos obxectivos, que conciliar as dúas cousas e preservar o espazo público tamén para o disfrute da xente que non está nas terrazas. Durante a dicía que ese problema, os problemas de mobilidade peonil, en algúns casos, xa se poden tratar coa actual ordenanza e que non se está facendo. Bueno, é complementario, non? O que pasa é que Rubén ás veces notase que non ten responsabilidades de goberno porque quere quedar ben con todo o mundo e iso é imposible sempre. Eu creo que cando un goberna ten que escoller e ten que intentar marcar unha posición, evidentemente ter a transversalidade suficiente para falar con todo o mundo, pero igual que onte se aprobaron cuestións importantes para dar seguridade xurídica ao que a nova situación que xerou a nova lei de espectáculos e hubo un absoluto consenso co sector, pois a mellor en outras cousas non hai tanto consenso e non pasa nada. A interlocución co sector é positiva, eu creo que valoran o esforzo e se hai discrepancia ou disenso en algún asunto, nos non o dramatizamos, non? Rubén, en ese sentido, eu creo que ten unha boa visión, pero claro, na súa intervención, decir, quere quedar con todos ben e a veces con todos ben non se pode quedar, é complicado. Sí que é certo o que di a ese nivel de que aplicar tamén de maneira complementaria esa cuestión, pois tamén facilita, non? O que solventar as cuestións. Bueno, farase e mirarase tamén, pero o tema de ordenanza tamén era un compromiso de modificar e de momento únicamente unha modificación puntual, non? Chega o momento, pois valoraremos unha modificación xa máis de ámbito global. Outro que me falta precisamente que non se dese a interlocución co sector para o tema das terrazas que sí se deu no da ordenanza de ruidos e precisamente, pues, bueno, a oposición de que non só non se deu co sector, senón con eles, por eso condicionaron o seu voto. Bueno, eu valoro positivamente a posición do BNG e do PSOE de facilitar a tramitación ás pensas de como se deu o proceso de tramitación, e non é obstruccionista, non entendo máis a posición do Partido Popular, que era o pai da anterior ordenanza, con unha posición tan pechada que non permite nin a tramitación, non? Respecto ao diálogo co sector, bueno, ao mellor faltou un diálogo máis específico nos últimos tempos, pero si ben é certo que nas múltiples foros e mesas que vimos desenvolvendo por diferentes tipos, a cuestión da ordenanza de terrazas foi tratado de maneira transversal polo concelleiro, e ao mellor sí que é certo que nas últimas semanas faltou máis unha xuntanza específica e deuse por suposto que o tema fora tratado nesas cuestións. De feito, incorporanse peticións de hostelería, como é esa media hora para poder recoller e limpar as terrazas, e iso non sale da nada, sale do proceso de diálogo previo.
Concello, non? Eu creo que o mellor sí que faltou nas últimas semanas xuntanzas específicas e se deu por suposto que todo o falado en xuntanzas por outros asuntos deste tema pois xa valían. Sobre outra cuestión, unha vez coñecida a liquidación dos orzamentos, o Partido Socialista vende criticar o baixo nivel de investimento. Dicía o voceiro do Partido Socialista que no ano 2010 co PSOE no goberno investíanse 292 euros por habitante e que o ano pasado foron 68 por habitante. Esos datos están, eu creo que bastante manipulados ou deformados. Eu non ando nunca medindo. Estou pouco en coordenadas cuantitativas, non? É dicir, o señor Reyes utiliza un plan de investimento no seu momento como foi o plan Zapatero e un plan extraordinario que había que justificar no ano, pero a ninguén se lle escapa que o porcentaxe de investimento, da partida de investimento, a cifra récord está nese 32%, que está lonxe desas cifras que deu el xogando con esas cuestións, que cada quen xogue cas cifras as manexe como queira. Eu volvo a decir o mesmo, non? Hai un problema estrutural na casa para no capítulo de investimentos executar no ano natural un porcentaxe maior, tanto nos gobernos anteriores do Partido Popular como actualmente. É certo que este ano, como podes ver en Xunta de Goberno, as licitacións e adxudicacións están sendo máis e nos creemos que vai haber un 2018 que de alguma maneira dé unha cifra de liquidación máis alta, non? E aínda que poda haber alguén que sexa mal pensado que pense que en clave únicamente preelectoral, ten que ver con que os cartos non se perden. Os cartos que non se invisten un ano arrastranse o ano seguinte, ningún carto se perde. Entón, en ese sentido, hai que tranquilizar os veciños e que este ano concentraronse moitos expedientes, moita captación de fondos que se está licitando e que se vai executar, non? Por lo tanto, é certo que hai un problema estrutural, é certo que seguramente o 2018 deixará unhas cifras millor de execución dos investimentos, e é certo tamén que hai que aclarar que non é que se gaste 23 euros de cada 100 do conxunto do orzamento, estamos falando do capítulo de investimentos, non? E é certo que este ano, a pesar de que o nivel de execución foi un 23%, foi un 35% maior que o ano anterior, porque a cantidade que había no capítulo de investimentos foi maior, co cal sí que se amosan síntomas de recuperación, que eu creo que se van a confirmar neste ano. Este ano executouse un 35% máis que o ano anterior, a pesar de que os porcentaxes de execución son semellantes porque había máis cantidade no capítulo de investimento. Executáronse, creo que foron máis de 6 millóns de euros, a diferencia do ano anterior que foron unha cantidad moi inferior, non? Dito isto, bueno, hai un problema estrutural, nos creemos que se está traballando polo camiño correcto, non depende únicamente de vontade política, depende da tramitación administrativa, depende do decidir de personal, da lentitude da administración, e esa é a cuestión. E ese problema o terá Compostela Aberta e o terán outras forzas políticas. Nos estamos intentando subsanalo, digo outras forzas políticas se tiveron responsabilidades de goberno, non? É dicir, o último ano de Agustín Hernández o nivel de execución foi menor que estes anos e tamén se criticou e é un histórico. Claro, se Paco Reyes sale co ano do plan Zapatero, pois xoga, fai trampas, pero bueno, o mellor el queda contento e todos quedamos contentos. Yo quiero hablar un momento sobre los terrenos de la estación de autobuses. Decía que los fondos están consignados, saber cuánto ha sido de la expropiación y también aprovechar para saber el estado del proceso de adjudicación de la redacción del proyecto de Clara Juan Ramón. Se había tenido que ampliar el plazo para que llegasen propuestas por el cambio del... Pois o tema das cantidades evidentemente non os teño aquí, non o preguntei porque non viña no acordo de Xunta de Goberno, simplemente a posta a disposición, pero o servicio de prensa de Aracho. E respecto a outro que se me informa, parece ser que celebrouse unha das últimas mesas falta de documentación, co cal nos calculamos que en breve teremos anuncio de adxudicatario para o inicio da redacción do proxecto, non? Eu volvo a repetir que estamos comprometidos ca obra e que imos a cumprir cos prazos. Sobre otra cuestión, en su contacto con otras corrientes, ¿ya cuenta con su apoyo para lanzar la mesa de conferencia? Bueno, no es un contacto nominal. Es decir, vamos a ver, é un contacto que está a dar a coordinadora de Compostela Aberta. Nun momento, Compostela Aberta fixo un análise
dunha situación do que tiña que ver co espazo a nivel galego, co espazo nacional, do proceso de unidade popular, onde moitos e moitas non se sentían corresponsabilizados na dirección do partido instrumental, e iso xeraba determinadas situacións que estaban afectando as localidades, non? E actuamos responsablemente, onde outros ven unha emenda a totalidade e buscamos unha labor de intermediación fixando unha diagnose do que creíamos que era unha realidade e iniciamos un contacto. A mesa de confluencia únicamente para corresponsabilizar as partes. Non hai unidade popular se as partes non están corresponsabilizadas. Se os partidos políticos como Podemos, Esquerda Unida, Nova non participan no espacio ou as grandes candidaturas municipalistas das cidades con responsabilidade de goberno non participan, evidentemente non podemos construir unidade popular. Entón, de que se trataba? De testar as partes sobre si están dispostas a corresponsabilizarse, a participar nesa mesa de confluencia e logo a reflectir todo iso pois nunha escolla dunha nova dirección, non? E a recepción está a ser positiva, tanto por as formacións políticas como polas candidaturas municipalistas, non? É certo que polo espazo formal de Marea e a dirección actual que nos criticamos que estaba hiperrepresentada, pois de momento hai un silencio máis alá da posición inicial e non hai receptividade, pero do que é o conxunto partidario, do conxunto das candidaturas municipalistas, a recepción que me transmite a coordinadora de Compostela Aberta, porque eu non estive nesas reuniones, é positiva. Iso é, si, bueno, si Marea Atlántica participaría... Marea Atlántica valorou positivamente a iniciativa e nos encuadrou a semana que ven a facer un posicionamento despois de escoitar o que é un dos seus órganos que se chama Rede Municipal, non? Estamos a expensas e pois agardamos que participe porque é un motor fundamental en este proceso de corresponsabilizar non só a formacións partidarias, senón tamén a candidaturas municipalistas. No, pregunta, disculpa. ¿Y si se saliera la fecha de la primera reunión, sería antes de la entrada de agosto? Vamos a intentar que sí, pero non depende de nós, non? É dicir, nós evidentemente xogamos co horizonte de finales de mes, pero vai a depender un pouco da disponibilidade das partes para poder asistir. Pero de momento hai, eu creo que é positivo, que polo menos se fale, que polo menos a xente se corresponsabilice e que se entenda que o espacio é diverso, que nadie ten que renunciar a súa parte, pero que de alguma maneira necesitamos sentirnos reflectidos nun espacio diverso tamén, nos órganos de decisión. Non vale de nada porque eu critico que o espacio actual hai unha hiperrepresentación dos axentes, pero tamén é porque os colectivos, os partidos, os candidaturas municipalistas por diferentes motivos non participaron activamente. Entón, aquí necesitamos corresponsabilizarnos todos. Logo, outro tipo de lecturas en clave nominal, eu aí xa non estou, xa sei que forma parte do show, pero non estou. Sobre outra cuestión, onte o pleno aprobaba eliminar as condecoracións e a dirixentes franquistas na cidade. Quería pedir unha valoración deste novo paso a prova da memoria histórica e tamén se considera que este tipo de cuestións poden axudar tamén ao Concello a unhas súas batallas xudiziais que a que volten ao dominio público as estatuas de Abraham e Isaac. Eu creo que hai unha independencia nos dos procesos e evidentemente hai unha complementariedade no que hoxe a homes que formaron parte de gobernos franquistas, que asinaron en consellos de ministros órdenes de execución a xente polas súas ideas, incluso na década dos 60 ou principio dos 70, non? Estou pensando en Grimao, estou pensando en outras persoas, e eu creo que únicamente o que fixemos nese campo foi seguir cumprindo cunha lei que xa ten 10 anos, pero que parece que hai xente que non está moi interesada en cumplir, que é a Lei de Memoria Histórica, non? É certo que tamén, de maneira complementaria, eu creo que hai unha proposta no simbólico moi importante de recoñecemento de diferentes perfis personales na cidade, con amplia aportación á cidade transversal e tamén no campo simbólico, pois a xente como ese título de alcalde honorífico Ángel Casal. Cada vez que ven a miña filla de 4 anos ao despacho e veo o cuadro de Ángel Casal e sabe que morreu e di que foi alcalde, morreu e mira pa min, é difícil explicar yo. Non? É unha situación incómoda. Entro con ela e está obsesionada con el e non lle falei especialmente, preguntóme unha vez e xa morreu? E eu, sí, morreu. E por que morreu?
Bueno, era alcalde polas súas ideas, e ahora cada vez que entra di, pero morreu por ser alcalde, e tú? É complicado, non? Eu creo que hai un recoñecemento que era a legitimidade no seu momento, a figura de Casal, a persoas como Lorca, non? Que tanto venceu tivo que a cidade con os seus 6 poemas galegos, que a súa presencia aquí en diversos momentos da súa vida. Eu creo que a cidade tamén é un espazo lorquiano. A Voces Ceibes, a Viviano e a Benedito, que foron tamén referentes da construción, a mulleres que por diferentes motivos fixaron pegadas e que é necesario reivindicar, e que por eso se recolleu na iniciativa, porque é certo que o Rueiro está claramente sesgado. Non sei a compañera Goretti que cifras daba, non? Pero eran escandalosas de rúas con nomes de mulleres e rúas con nomes de homes, e fais un recoñecemento. Eu creo que foi unha aprobación no simbólico moi importante, e da que estamos satisfeitos a pesar das reticencias do Partido Popular. O PP foi moi duro cuestionando, ademais, o feito de que despois de crear un novo regulamento, que estas condicionacións se aproben a nacer, como anterior. Bueno, pero apróbanse polo método que no seu momento se pactou para o novo regulamento, incluso para o xogo de maiorías na corporación, que exixe unha maioría absoluta, non? E do que é incluso a retirada destes honores dos exministros franquistas vai a levar todas as garantías tamén xurídicas. De feito, fais unha retirada parcial precisamente por iso, porque ao mellor hai outros recoñecementos a outras persoas que necesitan incluso dun expediente xurídico máis pormenorizado para non entrar en erros, non incidir en erros, non buscouse unha cuestión evidente, o cumprimento de memoria histórica, cargos en gobernos franquistas, asinantes de penas de morte, é dicir, cuestiones así, cuestiones que son innegociables, non? Eu podo entender o malestar do Partido Popular no que pode ser o procedimento de acordo entre o resto das forzas políticas. O que pasa é que na cuestión dos relatos non lle vou comprar o relato, porque dame máis credibilidade o resto das 3 forzas políticas no espacio de diálogo, non? E logo creo que o Partido Popular sempre ten unha timidez non sei, coñecida por todos a hora de facer determinadas condenas e de pasar páxina sobre determinadas situaciones. E eu creo que onte, ao final, eu me alegro que se estivera, porque é certo que hai perfiles no recoñecemento que perfectamente poden ser asumidos polo Partido Popular e non pasa absolutamente nada, por higiene democrática e tamén por convicción. Eu sinto tono, sei que Brunete é moi vehemente, o que pasa que a imaxe que dá nas súas intervencións sempre moi agresiva para o momento e para o simbolismo. Estamos a falar de recoñecemento a persoas, ao fin e ao cabo. Pois espero que sí, espero que sí, e algún recoñecemento a maiores que quedou pendente, non? É dicir, este é un traballo que se dá dentro da mesa que estivo redactando o novo regulamento. De feito, os actores que dialogaron sobre este proceso foron os mesmos que durante 2 anos estiveron traballando no novo regulamento, e é certo que houve unha intervención miña no que foron as retiradas das condecoracións na que pedín acotar a máxima seguridade xurídica e é certo que se estudiarán, que están pendientes de estudio, igual que algún recoñecemento máis, algunha persoa, algún colectivo. Bueno, creo que levábamos xa de moitos anos con esa cuestión parada, e a cidade necesitaba reactualizarse tamén no relato de recoñecementos e de referencialidades. Bueno, donas, cabaleiros. Ai. Ostras. Teño que facer mirar, A ver, non o dixen antes por non interferir, pero sí que é unha cuestión que eu creo que hai que facer política comunicativa, porque vaise facer, non? Como todos sabedes, o acto institucional da noite do 24 viñase celebrando dende o inicio das obras da catedral e dende o momento no que cambia o foco da proxección sobre o Pazo de Raxoi no hostal dos Reis Católicos, non? O acto institucional é un acto que se vencella un concerto Real Filarmonía e logo, bueno, a visualización do espectáculo, e que con cita
pois a representantes da cidade e tamén institucionales pois do goberno galego, do goberno central e outro tipo de cuestiones, no día de onte tomou unha decisión que xa foi comunicado aos portavoces dos grupos municipais que cambiar este ano o lugar da celebración deste acto institucional a Fonseca debido á convocatoria de folga que os traballadores e traballadoras do hostal teñen fixada para o día 24 e o día 25, non? Faise con moi poucos días de marxen, sendo consciente de que o escenario de Fonseca non ten as facilidades do escenario do hostal dos Reis Católicos, sendo consciente que seguramente teñamos que suspender ou vaise suspender o concerto Real Filarmonía e ir a un formato musical menor, pero bueno, dentro do convencimento de que parece que non hai posibilidades no proceso de negociación e de intermediación de chegar a acordo entre o que é Paradores e os traballadores e traballadoras do hostal, dentro do convencimento de que non ten eu creo que xustificación en unha situación de conflicto laboral e introducir un evento institucional desas características e a min sí que me gustaría agradecerlle ao novo rector, a Antonio, as facilidades dadas para o cambio e para que exerza de anfitrión tamén xunto ao Concello desa recepción que non só reúne a cargos e a representación, sabes que reúne tamén a veciños e veciñas a través do programa Tropa Verde e do sorteo que se fixo de entradas e, comunicárvolo para que o saibades, que vai haber tamén recolocamento de espazos para a prensa e para todos, porque nos imos o espazo que ocupabades vos históricamente estes últimos anos para a cobertura. De todas maneiras, haberá un espazo de garantías. Vale, a decisión tomouse cando polas partes, incluso pola propia dirección do hostal, se están anulando moitos compromisos e dentro do propio comité de empresa dice que se chegou unha vía morta e que non hai ninguna esperanza de solución do conflito. Antes do 24-25 estivos agardando até o día de onte, onde se tomei a decisión personalmente, comuniquei ya a xerente do consorcio, porque tamén o espectáculo dos fogos este ano foi licitado polo consorcio, os portavoces municipais e o propio rector, claro, e este día se están mandando as cartas. Digo a título informativo porque non é menor sobre estas cuestións e polo menos que vos debedes estar informado sobre o que hai. Non é posible polo dispositivo de seguridade. Antes nos reíamos na presentación porque foi unha cuestión menor, non? Pero ao Concello e especialmente ao Concello de Sanduro, que pobre se lle abriu por súa delegación un expediente que creo que era unha multa de 600 euros polas pandereteiras que apareceron no espectáculo o ano pasado, porque non gardaban a distancia de seguridade. Non, e que tiña razón de ser, porque é dicir, tes que guardar unha distancia, hai un dispositivo de seguridade. É certo que elas apareceron sin que nos o superamos porque forma parte das sorpresas do espectáculo, non? E que foi unha cuestión menor, pero cando o director artístico decía este ano toda Cantigas e Cantigas eu miraba para Inés dicindo, como que todas? Que as pandereteiras non podemos, primeiro porque a recepción aquí xa non se fai, non sei se volverá a facer, porque é certo que hasta 2020 as obras na catedral van a impedir proxectar e actuar sobre a catedral, pero logo habrá que abrir o debate despois do 2020 se despois dunha reforma tan ambiciosa imos a seguir proxectando aí, non se vai a volver a facer, co cal e logo, claro, este é o escenario e logo que por razóns de seguridade, que non podemos estar dentro si 5 pandereteiras provocaron un expediente administrativo, 350 persoas que son entre veciños, veciñas, cargos institucionales, non quero pensar o que podría pasar. Sí, é que non recordaba claro que era como posición. Improvisamos a última hora agradecendo a xenerosidade porque había moita xente comprometida e, bueno, hai 150 veciños tamén a partir de diferentes programas que polo programa Tropa Verde o tal e moitos cargos institucionais confirmados de diversa índole. En todo caso, este ano Cantigas será el de... Aí non sabemos, non teño nin idea, non pregunto, sabes, é o que prefiro vivir na ignorancia. De todas maneiras, no consorcio, que son os responsables da execución deste ano do contrato, son conscientes do que pasou o ano pasado, que supoño que buscarán diferentes solucións.
Vale. Bueno, veña, ten unha boa finde. Chao.